Sumámonos un ano máis á conmemoración do Día da Muller, unha data que, entre outras moitas cousas, serve para facer repaso e diagnóstico do feito e do moito que queda por facer a prol da igualdade. Neste senso, quixera salientar a importancia da visibilidade das mulleres en relación coa historia. A visibilidade, esa cualidade perceptiva que nos permite ver e recoñecer o que está a unha certa distancia, pero moitas veces o que está moi perto, pero agochado aos nosos ollos. Para iso é preciso achegarse á historia, observala desde moitos puntos de vista, achegarse á memoria, dar voz ás experiencias vividas das mulleres e procurar relatos e imaxes para traelos ao presente, procurando abrir fendas polas que os seus nomes se vayan filtrando, igual que os camiños que foron abrindo para as que fomos chegando despois. Temos o prazer de contar hoxe con Encarna Otero, coñecida de todos nós polas súas diferentes facetas como profesora, como historiadora, como política nacionalista, como divulgadora do patrimonio, ámbitos todos eles que se entrecruzan cunha idea, o compromiso co servizo público. Militante do Bloque Nacionalista Galego desde moi nova, con 21 anos exiliouse en Toulouse, onde estudou a carreira de Historia. Ali coñeceu ben de perto o exilio e continuou co seu activismo político ata que retornou no ano 75. Continúa, desde logo, co seu activismo político a partir dese ano. En 1978 comeza xa a súa andaina como docente, primeiro en Melide, pasando por Padrón e logo xa no Instituto da Rotonda de Santiago. E aí participa tamén, ademais, na elaboración de textos, de libros de texto e publicacións relacionados co contexto educativo, coa historia. No seu percorrido como política municipal, no ámbito municipal e no ámbito autonómico, foi concelleira e portavoz do Bloque Nacionalista desde 1991 no Concello de Santiago. Máis tarde, de 99 a 2003, foi primeira tenente de alcalde e concelleira delegada da rehabilitación do casco histórico, entre outras tarefas. Dos anos 2005 a 2009 foi directora xeral de Fomento e Calidade da Vivenda na Consellería de Vivenda. Quixera salientar, entre esas vertentes polas que ela transita, a que atraioxe aquí como historiadora, biógrafa e autora comprometida coa visibilidade das mulleres na historia contemporánea. Vertente que desenvolve a través de artigos en numerosas publicacións e como membro, desde hai máis dunha década, da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega, desde onde se impulsan numerosos estudos, iniciativas, proxectos para poñer en valor e facer visibles as contribucións das mulleres en todos os ámbitos das relacións sociais. Xornadas monográficas, documentación, documentais, os extraordinarios, toda a información do movimento feminista. Son moitísimos os proxectos, pero quixera tamén facer unha chamada de atención sobre un deles que é o Álbum de Mulleres, que se configura como un centro de documentación digital, unha inmensa cartografía que pon a nosa disposición ligazóns, liñas do tempo, un rexistro sonoro, pictórico, en fin, unha cantidade de información e documentación capital de inmensa relevancia para a historia contemporánea. Este compromiso coa visibilidade levouna tamén a poñerse detrás dunha cámara e dirixir o documental A Luz do Negro, o Wolframio da Brea e o poboado de Fontao, que reflicte, dando, por suposto, voz ás protagonistas, o papel que xogaron as mulleres durante os anos de esplendor mineira na comarca. Hoxe, Encarna, acheganos a historia das mulleres de Compostela e de seguro que a través delas poderemos coñecer máis de nós. Moitas gracias, Encarna. Cristina, por esta presentación, que o único que demostra que xa teño unha parte da miña vida percorrida. Eso. E moitas gracias ao Ateneo por permitirme falar. Por suposto, moitas gracias a toda a xente que estades aquí con esta tarde de marzo, típica de marzo, porque mellor que marzo seña marzo e non maie, porque senón despois imos mal. E gracias por permitirme falar aquí nesta sala que utilizades no Ateneo, porque hoxe que vou a falar de Compostela no traballo das súas mulleres,
gosto de facele neste ámbito, que tamén é un ámbito de traballo e de ciencia. A casa de Domingo Fontán e a Secretaría de Wuhan, donde traballou o meu avó e o meu pai, por tanto, que sinto así como cariño cando estou sentada neste espazo, non? Ben, o primeiro que quería dicir é que as mulleres en Compostela, como en todos os lados, traballaron sempre, sempre. Outra cousa é cando puderon cobrar o seu traballo. Esa é outra cousa. E en segundo lugar, como non podía ser menos, o traballo das mulleres en Compostela está moi vinculado á propia historia da cidade. E, polo tanto, nos momentos en que a historia compostelana vai a ter picos de crecimento e maior esplendor, evidentemente, a presencia das mulleres no mundo laboral vai a ser maior, mellor pagada, mas naqueles momentos máis duros, as mulleres sacaron para diante o traballo, quitaron moita fame, alimentaron con alegría e con beleza e, por tanto, toda Compostela, todo o seu territorio, nas súas pedras, na súa auga, na súa vida, está chea de pegadas de mulleres. Só é cuestión de escoitalas. Eu o que vou pretender hoxe é poñerlle cara e nome a algunhas delas, as que por fotografía, memoria, estudos, porque realmente deixaron moito traballo feito, se pode chegar, e polo tanto tamén escollín de que xeito facelo. As que van a ter voz, cara e vida están case que todas mortas. Só deixei unha, porque efectivamente hai que estar no presente e ter esperanza, unha que vai a ter voz, pero que aínda lle queda un percorrido inmenso na súa vida por facer cousas moi positivas. Ben, por lo tanto, aquí estamos na parte delas. Algúnas, vou a decir os nomes e apelidos, outras, evidentemente non o sei, e polo tanto van a ser un pouco anónimas. Pero xa desde que Compostela configura o seu proxecto como burgo, moi vinculado no século XII, a partir do ano 1000, como cidade santa, amurallada, como capital religiosa, mas tamén política e económica de un reino que naufragou a modo do río Guadiana, é dicir, que aparecía, desaparecía, volvía a aparecer, como é típico dos avatares do mundo feudal, tal como foi o Reino de Galicia, e xa desde o propio proxecto do arcebispo Xelmírez, que configurou o primeiro grande proxecto de Compostela como burgo, temos mulleres traballando, e a raíña Urraca é unha delas. Creo que moi descoñecida, moi vilipendiada, pero todas as mulleres que atreveron ou usaron meterse en terrenos que lles estaban prohibidos normalmente o foron, e, polo tanto, Urraca formou parte dese proxecto político do Reino de Galiza, que tería a súa capital en Compostela, continuando ca antigua Gallaecia romana e mesmo co primeiro reino cristiano que houve en Europa, que foi o reino suébico. E, ademais, Urraca tuvo un proxecto que conseguiu por primeira vez, por intereses propios, pero por intereses políticos, como non podía ser de outro modo, poñer de acordo, intentar acordar a nobleza laica e eclesiástica, que en permanente confrontación era que dificultaba que Galicia tuvera un proxecto político propio. Ela consigue esta unión, digamos, incluso negociando en parte coa burguesía compostelana, que xa empezaba a ter unha certa fouteza a través da actividade económica que desenvolvía a cidade, e conseguiu, efectivamente, que o seu fillo fora coronado rei na Catedral de Compostela. No ano 1111, Alfonso VII vai a ser coronado por Xelmírez rei de Galiza na Catedral. Polo tanto, ten que ser reivindicada e recoñecida no seu traballo, e como todos os traballos que teñen lados oscuros, que teñen lados clarísimos e nídeos, e moi especialmente se falamos de proxectos políticos. Pero non é a única que vai a ser raíña de Galiza. Se damos un salto no tempo e nos vamos ao ano 1374, Galiza terá outra raíña, é Xoana de Castro. Xoana de Castro está enterrada en Compostela e, sin embargo, non se visita. Está soterrada na Capela das Reliquias do Panteón Real. É unha das irmás de Castro.
que seguramente tuveron residencia temporal nas casas reais, por eso se chaman así. A toponimia de Santiago é cuestión de facela falar, nos conta moitas cousas. E as casas reais foron residencia de unha parte da nobleza compostelana e galega que tanto pulo lle diron a esta cidade en momentos determinados, non? E o século XIV e XV, a pesar da peste negra e a pesar de todos os avatares, digamos, que este período significou, en Santiago tamén hubo pegadas importantes da historia do reino. Bueno, pois Xoana de Castro, que estuvo casada con Pedro I, aquela chamado cruel e que motivou confrontacións importantes civiles despois do seu asesinato entre a Casa de Trastámara e el mesmo, e que en Galiza se plasmou en loitas de carácter feudal. Bueno, pois Xoana, xunto ca súa irmán Inés, tuveron residencia nas casas reais nas que, por existir casas de valía, veremos que no século XV, cando Isabel e Fernando veñen a Compostela a diseñar o seu proxecto, como chamaron os cronistas da época, de Doma e Crestación de Galicia, que en Santiago se plasmaría na construción do Hospital Real e na ubicación da Real Audiencia, que antes de irse para Coruña estuvo en Compostela durante un tempo, residen nesta zona e non só na historia temos a pegada, sino que os estudios arqueolóxicos feitos polo Consorcio recientemente no seu traballo inmenso e espléndido de rehabilitación permitiron na proximidade das casas reais, concretamente no que é a casa de residencia do párroco da Igrexa das Ánimas, descubrir ali parte destas construcións das casas reais nun patio con columnas e escudos de cetrería que apareceron nesta zona. Por tanto, a ubicación de esas residencias nesa zona non só é histórica, sino que ten tamén pegadas arqueolóxicas. Evidentemente, Santiago e Galiza, pero Santiago moi especialmente a partir do século XV, a pesar do auxe enorme que vai a significar os Fonseca e a ubicación da universidade aquí en Compostela, xa con máis de 500 anos de existencia, a pesar de todo eso e da enorme caída que Compostela vai a ter, en grande parte por todas as guerras de religión europeas, a amenaza que supón o período protestante e os ataques, digamos, dos piratas, de barbaría nas costas de Coruña, e a desaparición do corpo e o sepulcro do apóstol que milagrosamente reaparece no século XIX, na época de Cardenal Pallá. Evidentemente a historia de Compostela cae nun período de languidez e de pouca vida, que sí florece a partir do século XVII e XVIII, ca gran revolución agraria que supuxo en Galicia o millo e a pataca, e a plasmación en todo o mundo barroco como riqueza arquitectónica que en Compostela ten unha inmensa pegada. Pero non por eso as mulleres deixaron de traballar, porque vinculadas a todo o mundo da saúde, capital de saúde que Compostela foi, o propio Hospital Real, os conventos e as numerosas escolas e casas de orfas que se crean na cidade, vamos a ver que hai un inmenso traballo de mulleres que optan pola vinculación religiosa a través dos conventos, mas tamén de mulleres que traballan no entorno de toda esta actividade económica mediante o lavado de roupa e mediante o carreto de auga. A dotación de fontes para que a cidade tuvera abastecemento de auga é unha das obras de enxeñería importantes da época de Xelmírez, iniciada por Cresconio, pero logo continuada por Xelmírez. Por tanto, a cidade está dotada de espacios de auga que durante os séculos XVI, XVII, XVIII e XIX e ata o século XX, porque o abastecemento de augas chega a Santiago relativamente tardío, veremos que é un oficio e un traballo femenino que eu plasmei nesta foto máis actual, máis xa do século XX, destas mulleres co mundo na cabeza, ca auga permanente na cabeza, eso si, sorrindo e cantando. Evidentemente, estas rapazas novas que fan este oficio ou con unha obra que perdimos, que é o lavadoiro do Espiño. Esa preciosa construcción de madeira que no século XX permitía o lavado, clareo
secado e logo pasar o ferro para devolver as numerosos espacios que precisaban da roupa blanca recén planchada, foran casas privadas, foran institucións conventuales, etc., de todo ese traballo que aínda hoxe algunhas comunidades religiosas siguen realizando de maneira industrial para hotéis, restaurantes, etc. Pero, si pasamos ao século XIX, vamos a ver que Compostela recupera, no século XIX e a primeira parte do século XX, hasta os anos 30, recupera unha intensa actividade económica. Incluso podemos falar de sendo unha actividade industrial que coloca a Compostela no universo galego e mesmo do reino de España como moi importante na súa produción e que a conecta co mercado americano e ca exportación a outros lugares. Porque Compostela foi escollida polos fomentadores e industriosos do coiro e da curtime cando, por razóns de índole fiscal, teñen que fuxir do País Vasco francés a finales, un pouquiño antes da Revolución, no ano 1789 da Revolución Francesa, estou falando, Turgot pon en marcha unha serie de medidas fiscales que van a obligar a estes industriosos a buscar lugares económicos máis rentables. Como ven ustedes, a mundialización xa daquela existía, non ocorre só coa confección hoxe en día. E atopan en Galiza un terreno idóneo, e moi especialmente en Compostela. Había auga en abundancia, eso non falta, auga con forza, polo tanto, sobre todo o río Sarela, pero outros espacios, tamén o río Sar e outros, se utilizan como fontes de enerxía, había cascallo e cortiza en abundancia, fora de carballo, como era o caso de Compostela, maioritariamente fora de Castiñeiro, e había mão de obra barata. Por lo tanto, ubicar as fábricas de curtime era relativamente doado, Galiza era productora de coiro, e se non, estaban os portos de Coruña e Vigo para importarlo de América. Por lo tanto, non había ningún problema na produción. E Compostela se especializa, chegou a ter 27 fábricas, máis unha gran cantidade de píos que traballaban para estas fábricas. Non vou a falar do tema, porque sei que aquí xa Carmona deu unha conferencia sobre as fábricas de coiros, pero sí é verdade que nestas fábricas de coiros que teñen o seu período de auxe entre 1790 e 1874, Compostela fai unha contribución importante e, ademais, o coiro era a segunda partida de ingresos de contribución industrial en toda Galiza alrededor do ano 1857, por tanto estamos falando de mediados do século XIX. Vigo ten a conserva, Coruña ten a fábrica de tabacos e o porto, pero Compostela ten o coiro. E eu quero reivindicar aquí que necesitamos que ese mundo do traballo se poña en valor, porque temos moita arqueoloxía para poder o poñer en valor. E nesas industrias do coiro vai haber mulleres que están ao seu frente. As mulleres industriosas nas tenerías de Santiago, traballo tamén publicado no álbum de mulleres como unha sección especial, nos pon cara, voz e eficacia desas mulleres. Eu aquí nas fotografías sinalo a unha delas, concretamente Juana Roussel, apelido Broussain, apelido francés, como non podía ser de outra maneira. Foi unha das mulleres que tivo máis iniciativa para manter, administrar e mellorar o patrimonio familiar. E sendo viúva, porque ela herdou, estuvo a cabeza da actividade industriosa por viuvedade, transmitiu en mellores condicións o patrimonio herdado aos seus descendentes. Administrou a fábrica de Picaños, que hoxe está desaparecida, completamente destruída, unha promoción de vivendas a eliminou, pero cando eu era nena, ainda cando se abría Picaños, o río Sar baixaba completamente vermelho. E, por lo tanto, as mulleres non podían lavar nel. E a de San Nicolás de Sar, que hoxe está en rehabilitación, é un restaurante. Por lo tanto, ainda existe como tal. Na primeira época da herdanza non tuveron moito éxito, pero no ano 1870, despois de sanear todas as débedas de rendas forais que tiña, sobre todo polo cascallo,
deixou o seu fillo Juan, que se fixo cargo, digamos, da explotación. Xa ela era moi maior, porque foi unha muller moi lonxeva. Juana viviu moitísimos anos. No ano 1870 deixou o seu fillo a herdanza das fábricas sin ninguna débeda, é dicir, completamente saneada, e introduxo o vapor como elemento enerxético na de Picaños. Por lo tanto, con unha innovación total. María de Encía aparece no 1850 como titular da fábrica de coiros das Casas do Rego. A fábrica de coiro das Casas do Rego é a que está subindo hacia o Pedroso, en estado de ruína con unha grúa dentro neste momento. A xestión desta muller foi de tal eficacia que no ano 1854 era unha das 3 tenerías de Compostela que máis produción xeraba. Por lo tanto, que máis coiro bruto mercaba e que máis producía e vendía tanto para a Noia, onde se transformaba parte deste coiro, como para a exportación. Estuvo frente desta fábrica hasta o ano 1857. María Ríos, que aparece no ano 1841 como propietaria dunha fábrica de coiros, e aparece porque isto está, gran parte da matrícula industrial está no inventario do Concello, fondos que neste momento están no arquivo da Universidade, na Algalia. Ela explotaba a tinería do Cubeiro, que hoxe está en fase de rehabilitación. A tinería do Cubeiro está saindo hacia na estrada de Santa Comba, perto do Romaño, subindo a man dereita. E tamén existe como tal, logo foi de propiedade dun notario de Compostela. A empresaria máis innovadora de todas foi María Garra. María Garra dirixiu a fábrica do Carmen de Garra e Arlindei, que hoxe é o núcleo de vivendas de Luar do Carmen. Era unha fábrica moi importante. Na xestión da fábrica, María Garra foi unha empresaria arriscada e innovadora. No ano 1856, na súa condición de viúva, levou directamente a fábrica de curtidos. Unha vez que recuperou o capital, cousa típica, co que tuvo que apartar a parte da familia pola herdanza dos irmáns defuntos, emprendeu unha nova etapa na fábrica do Carmen durante a segunda metade do século XIX con enormes esforzos de investimento para innovar. E así introduciu grandes melloras, das cales a máis importante foi sustituir o tradicional muiño de cascallo por unha máquina de ferro moderna que funcionaba con a roda hidráulica de madeira de carballo, o que permitiu aumentar o número de espíos e dese xeito aumentar tamén a produción e mellorar a calidade dos coiros desta tenería. Por lo tanto, estos serían algunhas mostras do que con arquivos e, por tanto, con documentación se pode constatar destas mulleres que traballaron na Curtime e que, polo tanto, foron emprendedoras, empresarias e innovadoras no mundo industrial do momento. Ben, se pasamos xa ao século XX, eu quería falar aquí e facer referencia as mulleres universitarias. Saberedes perfectamente que no ano 1901, por primeira vez a Universidade de Compostela permite o bequén de conseguir que un título femenino, é dicir, as mulleres empezan xa a formarse de xeito legal, que antes se formaban como podían de outra maneira. E, por lo tanto, quero facer referencia a algunhas das mulleres que van a estar presentes no mundo da arte, da ciencia, da cultura, do estudo e da formación. E vou empezar por unha que non entendo como non é perfectamente coñecida. Elisa Santiso. Elisa Santiso foi unha das mellores pintoras que tuvo esta cidade. É verdad que non naceu aquí, naceu en Betanzos, pero a súa obra e a súa vida están vinculadas completamente a Compostela. Elisa Santiso fixo de Compostela o seu territorio de vida e de traballo. Foi medalla de ouro na exposición regional de 1909. Foi ensinante na Sociedade Económica de Amigos do País como profesora de dibuixo. Formou parte e foi membro da Sociedade Amigos del Arte de Santiago. Foi unha sociedade moi efímera, pero na que estuveron pintores importantes da cidade.
e foi da xunta directiva e exerceu o cargo como tesoureira. Pois ben, esta muller é verdad que ten a súa obra maioritariamente en coleccións privadas, porque se era difícil comerciar a obra de arte naquele momento e ter exposicións, para unha muller era muitísimo máis. Pero Santiso foi, Elvira foi unha pintora que innovou enormemente na súa técnica pintura e asemade na temática, sacando as mulleres do ámbito doméstico para colocalas tamén en talleres de pintura. Por lo tanto, facer que o espacio público fora tamén espacio de pintura das mulleres, darlle ás mulleres cuarto propio e territorio público para que así puderan demostrar que non era só unha ocupación que viña ben co seu rango social, sino realmente unha actividade da que querían vivir dignamente. Concha Vázquez, que si ten parte da súa obra exposta nunha sala no Museo do Pobo Galego e que vai a vivir entre 1906 e 1931, e tamén unha pintora importante de Compostela, moito máis costumbrista e moitísimo menos innovadora, pero tamén de unha gran técnica co pincel que si é posible ver no Museo do Pobo Galego. Pero da universidade van a salir tamén mulleres que con moito esforzo e rebelándose contra o seu propio pai, que era catedrático de universidade e non a quería deixar estudar, estudan. É o caso de Concha Castroviejo Blanco Cicerón, que debíamos de coñecer porque traballou en la noche. Estamos falando de unha xornalista que traballou nun xornal tan importante para Santiago como foi a noche. Entrou no 1910 e 1995, naceu no 10 e morreu no 95. Estudou a oposición do pai, fixo bacharelato en 2 anos, estudou filosofía e letras e como aquí xa non podía dar máis de si, marchou a Madrid a perfeccionar os seus estudos, a Madrid, a París, a perfeccionar os seus estudos e sobre todo estudiar francés, que era a súa grande pasión. Tense que exilar no ano 1939, pero volta relativamente pronto, volve no ano 1949, neste período e cando traballa en la noche, asina co pseudónimo de Asela e se vai a Madrid. É verdad que se marcha a Madrid no ano 53 porque ali obtén, remata os estudios e obtén o título de xornalismo, que antes non tiña. Como vedes, aínda continúa con a súa formación con 50 anos. Isto é unha característica tamén das mulleres. Nunca paran de formarse, nunca paran de estudar, ni nunca paran de aprender. Se non mirade cantas mulleres de máis de 60 anos hai en cantidad de actividades agora que a posibilidade de calidade de vida lle ofrece unha segunda oportunidade. Pois ben, Concha o fixo, se traslada a Madrid no ano 53, obtén o título de xornalista e traballa como redactora no diario Informaciones e neste diario chega a dirixir o suplemento infantil. Daría Vilariños Pinto, Daría, que naceu en Compostela no ano 28, Daría esta vida, é maior esta vida, pero profesora universitaria. Primeiro empezou sendo profesora no Instituto Xelmírez, fixo oposición ao Corpo de Arquivos e Bibliotecas e eu quero reivindicar aquí ese papel inmenso das mulleres arquiveiras e bibliotecarias que puxeron orden en tantísimos papeles, en tantísimos documentos, como foi o caso de Daría, que puxo orden na biblioteca da universidade, moi desordenada, que a modernizou e a dotou de tecnoloxía e asemade formou a tantísimos investigadores e investigadoras facilitando o seu traballo naquele mundo de papéis. E aínda tivo tempo para escribir. Aínda escribiu un dos mellores, numerosas publicacións ten, pero escribiu un dos mellores libros e documentos sobre a muller e a educación en España desde o ano 1868 hasta o ano 1971, é dicir, desde que a Lei Moyano permitiu que as mulleres empezaran a acceder aos estudios reglados hasta o ano 1975, hasta finais da dictadura e, por tanto, do franquismo. Pero tamén quero falar de todas aquelas mulleres que, na gran ilusión, esperanza e capacidade de oportunidades que foi o mundo da República, que foi da segunda, do ano 1931,
e que viron naquel mundo republicano que non só lles deu dereito ao voto, sino tamén a posibilidade de formarse, que investiu o 50% do seu orzamento en educación, en ensino obligatorio, en formación para adultos, na institución herdeira da Institución Libre de Enseñanza, e que puxo en marcha as misións pedagóxicas, que potenciou tanto a arte, a cultura, a capacidade de ler, de proyectar cine con unha sábana en calqueira lugar. Bueno, pois nese mundo donde miles e miles de mulleres se formaron como mestras rapidamente a través de cursillos, nin siquiera de estudios reglados, para poder exercer logo en cantidade de escolas rurales, que fixeron un traballo inmenso de convencer os pais e as nais que as súas nenas tiñan que ir á escola e que non tiñan que quedar na casa obrigadas en seus 6 ou 7 anos en convertirse en criadas sin ningún futuro. Bueno, pois quero facer aquí referencia a todas esas mestras represaliadas, no caso de Galiza, a mirande parte delas a partir do ano 1936, e que explican por que Compostela a partir do ano 1939 estaba chea de pasantías, de academias, de lugares para traballar. Eran a maioría delas mulleres maestras represaliadas, que se quedaran sin escola, que tiñan que comer e vivir e sacar para diante a familia, e que o facían. E, polo tanto, como hai unha moi visible que é a Casa do Cabildo, quero falar de Isaura López. Isaura López, que puña a escola na Casa do Cabildo, axudado polo seu irmán, que tiña un pequeno negocio no que se vendían pitillos a granel, entre outras cousas, no baixo, e a súa irmán, bueno, pois Isaura puxo ali escola, quero decir os nomes porque do irmán e da irmán, puxo ali escola con Antonio e Carmiña, e durante todos os anos 50, os anos 60, este edificio, este maravilloso edificio cuya fachada da idea do concepto de teatro que tiña o Barroco na Plaza de Claterías e que hoxe está rehabilitado e recuperado, pois aínda se poden ver as pegadas nas escaleiras do váter. Ali nas escaleiras había un retrete con aulas separadas, como non podía ser de outra maneira, porque así impuxo a normativa franquista para nenos e para nenas, e efectivamente Isaura ali puxo 10 aulas, logo despois o alumnado se seminaba por libre no instituto. Esta muller, como moitas, non foron rehabilitadas hasta o ano 1977-78, en que se fixeron as primeiras rehabilitacións, e concretamente Isaura traballou na escola de Sollans, no concello de Teo, na unidade de preescolar hasta a súa xubilación. Ben, pois quero tamén facer referencia a todo este mundo, porque as mulleres tuveron que recurrir así, os homens tuveron máis sorte. A preceptoría que se montou en Compostela con don Manuel Preteiro, que logo foi o Colexio Minervo, deu cabida a moitos destes profesores represaliados homens, pero as mulleres recurriron a este mecanismo para salir para adiante e poder exercer a súa profesión e, sobre todo, poder alimentar a súa familia. Santiago, evidentemente, foi unha cidade de servicios e ten un punto neurálxico económico importante na Plaza de Abastos. Pero como tamén foi cidade de mercado, a feira ocurría todos os xoves na Alameda, despois se trasladou a Salgueiriños e agora está en Amio, foi sempre capital sanitaria e, polo tanto, tiña Hospital Real, agora ten Hospital Xeral, tiña moitos espacios de saúde. Posteriormente, ca democracia e a autonomía, foi capital autonómica, é unha cidade universitaria importantísima, e, polo tanto, o xantar e as casas de xantar eran un elemento importantísimo. E Santiago sempre ofertou moi boa gastronomía, é unha característica. E eu quero aquí reivindicar as mulleres que levan miles de anos sacando a fame do mundo, sin estrellas Michelin, sin facerse artistas, pero sacando a fame do mundo, traendo produtos de proximidade, respetando os sabores e as estacións, e en moitas casas facendo milagres co poucos recursos que tiñan, aproveitando as obras, mudando todo o que podían para que ás mesas chegara a comida sempre quente e sabedeira, sabrosa. Bueno, pois esas mulleres tamén teñen cara, teñen voz, e ir aos seus locales era unha regalía. E quero empezar con algunha delas que seguramente
vos sonará moitísimo, non? Josefina Vilas. Os coñecidos son os seus fillos, Paco e Moncho. Pero de onde aprenderon eles? Mais que de súa nai, que facía os guisos como ninguén, e que sacou tanta fame desde o ano 36, logo posteriormente cas cartillas de razonamiento, e que tanta comida dou sin dicir a quen, porque o mellor ela mesma podía ir ao cárcel. Por tanto, Josefina Vilas é unha desas mulleres que sempre cun sorriso sabía perfectísimamente o que era quitar a fame e dar de comer, con sabiduría e coñecemento do oficio. Erundina Calvo estaba ao frente dun local mítico, onde se iba a merendar, o merendeiro da Rocha, que cita Ferrín no Ventre do Silencio, porque no merendeiro da Rocha, ademais de ir a comer empanada, queixo, xamón, todo o que ali se daba, tamén se iba a xogar a chave, e se iba a conspirar moitísimo, porque se iba de un en un ou de un en unha, era fácil escapar no caso de que pasara calquera cousa, e, bueno, xogar a chave sempre daba un aliciente, e, sobre todo, daba un aliví, no caso de que houbera unha redada. E a Policía de Santiago tamén o sabía, e tamén iba ali a beber, e a ver se escoitar e a ver se sacaba algo. E nestes mundos de localidade, donde todos se coñecían, pois Erundina, efectivamente, sabía perfectamente que local rexentaba e procuraba alimentar con pan, viño e comida todo aquel mundo de clandestinidade, de xogo, de bairro, de territorio que ali se reunía. A señora Lola do Beadense, en ningún sitio se comía un pescado fritido tan rico como era. O que fritía a señora Lola, o peixe frito, o peixe pequeno que ahora se desprecia. E claro, será porque hai que consumir o peixe de piscifactoría. Pois a señora Lola, co seu peixe fritido e carniña servindo, era dos espacios mellores que tiña Compostela nesta actividade, ubicado na rúa de Entre Murallas, número 5. Eu aquí vou ideas por se acaso se empezan a colocar placas, que non estaría nada mal. Lola e Pilar, o frente do Estradense, a mellor empanada de congrio que se facía en Santiago e parte do estranxeiro. Naquel comedor sempre presidido polo retrato de Alfonso XIII e María Cristina. Velo sempre no xantar ali, presidindo aqueles alimentos, o cabrito, as cocadas, todo o que ali se facía naquela primeira planta do Valle Estradense. Aurora, na Flor Nollesa, na Rúa da Serra. A casa de comidas e xantares onde a clase traballadora, os artesáns e os operarios que estaban na Unión de Artesáns celebraban os seus casamentos, porque normalmente non podían acceder ao Hotel Compostela e nas súas casas non había espacio para facer o casamento, que era como se facía no mundo rural, na casa. O Maruja Neira, a do asesino. Efectivamente, quitaban a fame, era un placer comer, rexentaban económicamente negocios, sacaban a familia pa diante e dabanlle a Compostela un pouso que hoxe en día heredaron outros locales e esperemos que tamén rapazas novas e mulleres xa formadas na Escola FP de Hostelería, etc., poñan en valor tamén os alimentos como facían elas, de estación, de proximidade e vinculadas á calidade dos produtos da terra que a Plaza de Abastos e Galiza ofrece. Mas Compostela tamén foi un lugar onde sempre se vestiu ben, sempre. O mundo das costureiras e das moristas era un mundo importantísimo no bon facer, na economía, no aprendizaxe, no acceso á formación de moitísimas rapazas e mulleres, incluso da contorna rural que no meses de inverno, cando había menos traballo, aprendían corte e confección nas numerosas talleres que existían ou podían entrar de aprendizas e, polo tanto, ter un oficio que logo lle permitía unha certa independencia económica xa desde moi novas. Efectivamente, este mundo da moda e da costura tuvo como exemplo importante xa no primeiro tercio do século XX e no mundo das modistas a María Miramontes. María Miramontes, ca
membro das Irmandades da Fala en Coruña e logo en Santiago. Este ano estamos no centenario. María Miramontes, unha muller con unha iniciativa económica inmensa. Primeiro na Coruña tuvo un comercio de telas, de tecidos, o que lle permitiu introducirse en todo o mundo da moda e da costura, e posteriormente, cando co seu marido, Ángel Casal, se toma a decisión de que veñan para Compostela por razóns políticas, para desa maneira darlle a imprenta a nos un maior peso, unha maior importancia, e tamén divulgar o traballo do Partido Galeguista, e logo que vai a permitir que Ángel Casal seña alcalde desta cidade, pois María Miramontes monta un taller como modista. Os seus figuríns, que así se chamaban as revistas, viñan desde París, exactamente igual que a importación de telas. Este mundo, digamos, da moda compostelana, que se paseaba no casino, na inauguración do curso, está moi ben recollido nestas estampas que no ano 1935-36 fai Francisco Vázquez Díaz Compostela. Nestas estampas costumbristas que el fai e que están publicadas, pois recolle moi ben este mundo da moda, nos bailes do casino, ou na inauguración do curso, na apertura do curso, ou en outras actividades na Alameda, no Paseo Central, que era o que estaba destinado a xentes máis pudientes e importantes, se realizaban na cidade. María coseu, e coseu muitísimo, hasta tal punto que a imprenta nos, Ángel Casal, e unha parte da financiación do Partido Galeguista viñan da súa villa. E, polo tanto, con ela quero reivindicar o mundo da moda, o mundo do bo facer, que logo Galiza aproveita nos anos 80 para colocarse no mundo. Nada ocurre por casualidade. E se Galiza vai a ser unha potencia no mundo da moda, da confección, e hoxe en día, bueno, pois ten empresas de carácter globalizado e de carácter mundial por todo o mundo, me parece que mañá unha desas empresas vai a facer o balanzo, é porque tiña unha mau de obra preparada que non tuveron que formar. E esa mau de obra se chaman modistas. Estuvo tamén María Asunción Suna, que traballou na Casa da Troia e posteriormente montou o taller na Rúa do Orrio. Eu lembro que Suna nos anos 60 debía de ter algo así como 30 mulleres traballando por ela. Un taller de unha importancia enorme. Desas maus salían tecidos convertidos en soños, en luces e en fantasía. Pero tamén estaban as costureiras. E como non, falando de costureiras, a familia Fandiño Ricard, porque si ben é certo que María e Coralia son as coñecidas, as famosas, aprenderon o oficio de súa nai, e todas as irmáns aprenderon de súa nai o oficio de costureiras, e moitísimas como elas nos anos 30 salían ca máquina na man ou ca caixa de cartón a levar a obra feita ás casas ou ir a traballar. Cantaban, eran alegres, vestían de colores, poñían luz na Compostela ilusionada dos anos 20 e 30, e logo naquela Compostela negra, horrible, fea, mollada e represaliada dos anos 40, dos anos 50, dos anos 60 e dos anos 70. Nesa Compostela dos anos do franquismo e da dictadura, nesa Compostela onde as mulleres non tiñan absolutamente ningún dereito, donde intentaban abrirse camiño con dificultades, as que tiñan a sorte de vir á universidade de fora a estudar e, por tanto, vivían en pensións ou residencias, eso sí, controladas no horario que chegaban de noite, controladas nas salidas, donde as clases estaban separadas e os homes e as mulleres tiñan que estar separados. Na mesma aula as mulleres sentaban diante, os homes detrás. É dicir, nese todo o mundo universitario que vivín eu aínda na miña mocedade e moita xente da que estades aquí, a verdade é que a sexualidade das mulleres non existía, en teoría. Outra cousa é a práctica, outra cousa é a práctica. Pero claro, era unha sexualidade perigosísima. E cantas mulleres lle escoitamos decir que se casaron porque era a única maneira de poder facer lume. Como decía unha persona, unha muller maior, unha vez recorrendo o territorio na miña época de militante do Bloque, facendo seguramente unha campaña electoral, me dicía, niña, vostedes moita sorte,
porque coñecichedes dúas revolucións, dúas. Primeiro, tedes lavadora, non tedes que mollarvos no río, nin ter sabañós, nin ir ca barriga pa casa, con frío e con dor. Da igual no estado que estedes, preñado ou carrera, é o mesmo. Tedes lavadora. E iso é un adianto enorme. E, sobre todo, podedes facer lume sin fume. E xa me din conta do que era o lume sin fume. Efectivamente, que era o lume sin fume? A píldora. Poder controlar a nosa sexualidade, por tanto, dispoñer do corpo, disfrutar del e ser nais cando e como queiramos. Pois ben, esa conquista tan grande, unha das mellores conquistas que o movimento feminista conseguiu facer, a través, a verdade, da investigación dun home que morreu, aínda non fai moito, a píldora feminina contraceptiva, en Compostela era posible tela gracias a unha muller que rexentaba unha farmacia, a quen é no álbum de mulleres lle din o nome da boticaria da liberdade, porque para nós foi unha liberdade total e absoluta. E era libre porque o foi ela na súa vida, o viviu, o aprendeu e o practicou cos seus fillos e fillas e na súa vida profesional. María del Portal Panice Ferrer, que tiña a botica ali ao lado, na Rúa Fonseca, os lembrades, e a podedes ver, aquí está a súa foto, aquí está a súa foto. Esta. Porque claro, as mulleres tamén temos coquetería e son da teoría de Maruja Mayo, que mellor nos fotografía en cando estaba máis guapa, que despois o tempo xa fará o seu traballo. Pois ben, María del Portal Panice Ferrer, originaria da Coruña, filla da Institución Libre de Enseñanza, filla do acceso aos estudos naquela época republicana, da posibilidade de estudar tamén e de traballar, pero hai cousas que, sendo un problema, chegan a ser unha sorte para as mulleres. Ela quería realmente, estaba preparada xa para facer oposicións ao Ministerio de Gobernación e, por tanto, para conseguir unha plaza que seguramente acabaría sendo na Coruña. O 14 de abril do ano 1931 estas oposicións se paralizan. E isto vai a facer que María del Portal Panice Ferrer continúe estudos diferentes. Era nacer no 14, no ano da Grande Guerra, e entonces, bueno, pois estuda primeiro bacharelato, logo despois estuda magisterio, perito mercantil, non magisterio, perito mercantil, por eso iba a facer oposicións ao Ministerio da Gobernación, e como non as fixo, pois se ven a Santiago. Ela tiña un amigo que estudara con ela, tiña un amigo, moi amigo seu durante os estudos no instituto, porque no 1931 os institutos eran vistos, para poñernos no mapa, non? Foi despois que deu o retroceso, non? Entonces ven a Santiago a estudar biolóxicas, ven a Santiago a estudar químicas, porque era o que quería fazer biolóxicas, pois tiña que ir a Madrid. Entonces era unha dificultade grande, e, bueno, pois Santiago quedaba máis perto, seguramente podía ir e volver máis a casa, podía, bueno, polo que seña, ven a Santiago e estudia químicas, o que lle vai a permitir, efectivamente, na súa estadía en Compostela, de coñecer o que vai a ser o seu compañero e logo despois o seu home, non? En Compostela se move en todo o círculo galeguista, Paco del Riego, Pepe Abad, Pedro Brañas, é moi amiga de Belina Herbella, que logo vai a ser a muller de Paco del Riego, e, por tanto, se move en ambientes galeguistas e comunistas. De feito, o que vai a ser o seu home é de militancia comunista, non? No ano 1941 remata o magisterio e casa con Enrique Ríos Suárez, e Enrique Ríos Suárez tiña unha pequena industria con varias patentes en Vila García. O fracasar esta pequena industria que tiña era a industria química e farmacéutica, se veñen para Compostela. Ela dá clase durante unha temporada nas Hortas, o seu marido traballa na universidade, e é que aquí que a enfermedade, o seu marido enferma de unha doenza bastante grave do corazón, e isto pode significar para a familia un problema terrible.
E entonces ela decide estudiar farmacia para poñerse ao frente da farmacia do marido. E, polo tanto, en caso de que ocurrira unha desgracia, como así foi, porque o marido morre relativamente novo, que ela poida garantir o sustento familiar, a crianza da familia e sacar para diante a actividade. Fixados, estudiar a perito mercantil, posteriormente magisterio, posteriormente biolóxicas e posteriormente farmacia. E iso que daquela había algún médico compostelano que se pasaba a vida escribindo tratados sobre que a nosa evolución cerebral non nos permitía estudar. Varios escribindo, non unha, varios. Ben, pois María del Portal Panice Ferrer, efectivamente, non só rexenta a farmacia, sino que ao mesmo tempo tamén toma decisión sobre a crianza dos seus fillos, que van a ser fundamentais. Os seus fillos, Adela, María do Carmen Menani e Pancho, estudian na preceptoría, porque as escolas franquistas non eran escolas, non eran centros de formación, eran centros de, digamos, ela ten un nome que, según as súas palabras, porque a mí se me permitiu acceder a parte da documentación familiar, me dice, escrito da súa má, porque a escola franquista doutrinaba, e ela quería que os seus fillos foran criados en libertade. Por esa razón estudia na preceptoría, que logo será a Academia Minerva, non? E logo despois xa no instituto. Ben, na súa farmacia de Fonseca era posible acceder a preservativos e a píldora sin receta, sin denuncia policial, estaba completamente prohibido. E ela puña en peligro a súa actividade e o seu propio título. Podían quitarle o título e, por tanto, non só podía ir ao cárcere, sino que, ademais, podía quedar sin a comida, o pan da súa boca e da súa familia. E sempre o fixo. E non só eso, sino que tiña moi claro, tamén, que nunca facilitaba ningún tipo de droga sin receita. Lembrade que cando éramos estudantes, nos anos finales dos anos 60 e principio dos 70, estaba moi de moda recurrir a mesturar Coca-Cola con café para quedarnos a estudar de noite, ou senón utilizar as famosas centraminas, que permitían a preparación daqueles exámenes durante noites e noites, pero que tiñan un efecto, claro, éramos novos e novas, e facíamos as cousas, pero que eran drogas e, efectivamente, tiñan un efecto nocivo sobre o corpo humano. Pois na súa profesionalidade de boticaria, ela, Maruxa, non se vendían ningún tipo de sustancia que non fora con receta médica e con prescripción sanitaria e, por tanto, con seguimento médico. Por lo tanto, Maruxa Panice Ferrer foi unha das mulleres que máis liberdade lle deu ás mulleres e os homes, tamén había homes, que nesta cidade puderan descubrir que a sexualidade é cousa de dous e que o disfrute pleno da sexualidade conleva que homes e mulleres dispoñan en libertade do seu propio corpo e decidan como, cando e en que momento queren ser nais e pais. E por último, para rematar esta miña charla, quería falar de unha muller viva, de unha rapaza nova, de unha rapaza que nos está demostrando que é posible facer todo o que unha se propoña simplemente buscando os medios para podelo obter. Evidentemente, co apoio da súa familia, evidentemente. Vero Boquete, que acaba de ser nomeada embaixadora da Liga de Fútbol, por primeira vez unha muller vai a ser representante e embaixadora da Liga de Fútbol, é a gran esperanza de que todas as mulleres poden conseguir na súa vida o que se propoñan, simplemente loitando e traballando por elo, porque detrás están outras mulleres que o están facendo e xa hai unha longa historia do movimento feminista que leva peleando polos dereitos das mulleres. Ben, Vero Boquete, aos seus anos, descubre
aos 6 anos descubre que nenos e nenas xogan por separado o fútbol e non o entende. Simplemente non o entende. Non entende porque iso ten que ser así. A presión machista no estadio é de tal calibre que decide que neste mundo tan machista como é o fútbol, ela ten que ter o seu espacio. Ela quere xogar, ela quere dedicarse ao fútbol, e que problema vai a ter para facelo? E pouco a pouco, desde xogar en Compostela en equipos locais, hasta chegar ao Bayern de Múnich, donde neste momento está xogando, e xa, a pesar de que estuvo de baixa por enfermedade durante un tempo, marcou un gol e estaba toda contenta, ten un soño. Ten un soño e o dixo xa. Eu soñei unha vez que cando seña velliña, e cando dice velliña quere decir con máis de 90 anos, porque lle vai a tocar esa esperanza de vida, gustaríame ver xogar os meus netos e as miñas netas xuntos sin que entre eles tiña ninguna diferencia máis que aquela da súa capacidade de darlle a perna a pelota rexida pola cabeza. É o único que quere. Por lo tanto, a partir de aí, ela quere traballar. É xogadora internacional, acadou 2 campeonatos de Copa na Liga Española, foi máxima goleadora, estuvo na Liga de Verán nos Estados Unidos, é campeona da Copa Rainha de Fútbol, campeona do Campeonato Europeo Femenino, sub-19, 4 veces campeona do Campeonato de Fútbol Femenino de Galicia, campeona da Liga de Campeóns da UEFA no 2015, embaixadora da Liga, acaba de ser nomeada primeira muller que acada este título e futbolista do ano para a BBC. E todavía non chegou aos 40. Pero xa fixo unha cousa que as mulleres solen facer. Cando as mulleres conquistan dereitos, conquistan recursos económicos, se empoderan, pensan sempre en outras mulleres. E que fixo Vera Boquete? Pois puxo en marcha unha escola para fomentar o fútbol base en Galicia. Non se contentan só con ser elas as que cheguen. Saben que o seu empoderamento só será posible se hai máis mulleres que estean con ela traballando. E, polo tanto, montou esta escola de Boquete e no Nadal fai un campus que xa vai pola 5ª edición de Boquete para conseguir que outras rapazas que queiran xogar ao fútbol non pasen as dificultades que ela pasou e para poñer os seus recursos económicos, que son moitos, ao servicio do deporte de base. E ademais, cando o ano pasado deu o pregón das festas do Apóstol, declarouse compostelana dun barrio, está moi contenta, se lembra perfectamente de como iba a plaza ca súa avoa, como os seus pais a levaban a ver os patos a Alameda e lle compraban un xeado nos carritos, e como efectivamente para ela Compostela é o seu espazo, non de traballo neste momento, porque xa o mundo é o seu espacio de traballo, pero sí de vida, de ilusión, de pensamento, de cariño, e facer que outras mulleres, outras nenas compostelanas como elas cheguen ao mundo do fútbol. Por lo tanto, esta é a Compostela da que nos temos que gravar, da que nos temos que visibilizar, da que temos que falar. Só son algunhas, hai moitísimos miles máis, pero con estas se nos chega para darnos conta de que Compostela é realmente territorio de mulleres. Moitas grazas.